Pasou moito tempo dende a última vez que estivemos xuntos. Demasié, non si? Cando marchaches da casa, afundinme. Onde topar un novo compañeiro de piso coa túa alegría, a túa contagiosa vitalidade. Eu flipo. A túa dignidade imperial. Pero a vida segue e as feridas curan. E cando xa parecía imposible, descubrín o teu sustituto ideal. Que? De que che apetece falarlo? Pois de música. Mira para radio, revolucionario. Mira para radio, pon comunicando. Non saímos do lixo, nin falta que fai. Non saímos do lixo, sabes, chorbo, isto é o que hai. Mira para radio, hippie do carallo. Mira para radio, pon comunicando. Non saímos do lixo, nin falta que fai. Non saímos do lixo, sabes, chorbo, isto é o que hai. Ola, amantes da cultura. Hoxe imos acompañar a unha das nosas grandes figuras literarias nunha nova aventura. Ela é Nélida Silveira. De sempre, Nélida Silveira destacou pola súa innovación nas formas. Si, eu sempre preferín o verso libre porque non está atado a ningunha regra, non ten impedimentos nin barreiras de ningún tipo, entendes? Bueno, é porque non hai que rimar. Pero o seu espírito inquedo fixo que agora explore máis aló da poesía. Si, eu creo que hai que desbotar as etiquetas, porque todo é arte, entendes? Todo. Mira, isto é arte. Isto é arte. E isto é arte, isto ten unha morea de arte. Isto é arte. E isto, por supostísimo que é arte. E isto, señores, isto que vai ser? Arte. Arte, arte e máis arte. E isto? E que é o que vai a presentar hoxe no Cegai? Trátase dunha colección de performances interdisciplinares inspiradas nas miñas viaxes por Asia. O yoga, o budismo... Chámase Chakrarallo. A primeira peza está inspirada nas ensinanzas de Confucio. Chámase Confusión! A seguinte peza chámase Bombay. Vai! Isto é un tomador de pelo. Hai que ter pouca vergonza. Nélida,
como toma os comentarios negativos da crítica retrógrada? Ben. No fondo é un eloxio, entendes? Eu o que busco coa miña arte é provocar emocións. Un eloxio, pero se é unha puta merda. No fondo é que te afectou, está afectado. Tocoulle o que eu quería. Iso normal, profundo. Regarde! La ville sainte! C'est un peu bizarre tout ça. Quoi? Je sais pas, on a du succès dans la vie. On a 2 gosses, une super baraque, 2 voitures. Et on vient ici, on marche 2 mois comme des cons. Bah oui, c'est ça, quoi. On est cons. Ouais, c'est vrai, on est vraiment cons. Regarde! Des coquillages! Et si on se s'accrochait autour du cou? Ok. Comme ça, on aura l'air encore plus con. Bah ouais! Encore plus con! Ok, encore plus con. Entradas pro festival, 60 euros. Unha tenda de campaña, 120 euros. Alcohol variado, 90 euros. Estupefacientes, 70 euros. Darlle unha patada nos collóns ao gaiteiro que se ponga a tocar pola mañá en todos os festivais non ten prezo. Entre todos, podemos. Iso é, asamblea na miña casa en 5 minutos. Que se traes licor, café e hachís. Oxío, por favor, que é unha reunión do Comité Nacional? Xa se entende que sí. Veña, ata agora. Hai que dicir todo. E agora que? Sí? Boa tarde. Somos da radio Música Tope. Quere participar no noso concurso? Non, non me interesa, grazas. Seguro. Só ten que acertar 3 preguntiñas e pode gañar un Audi A4. Un Audi? Bueno, non é que me entusiasmen eses símbolos dos capitalistas, pero podría virlle ben o partido. Ben falado. Atento. Imoslle poñer a música de 3 cancións. Se adiviña a que tema pertence, o coche é seu. Preparado? Como a Fidel antes de entrar na Habana. Primeira música. Ah, esta é... na Andoriña. Correcto. Segunda música. Miña terra galega. Correcto. Só ten que acertar unha canción máis e o Audi é seu. Atención, terceira música. Caso que me soa... Podo pedir o comodín? Está a se acabar o tempo. Conteste. A ver. Ah, xa sei. Ta-la-la-la-la-la-la-la, que viva España. Ta-la-la. Nora, boa, amigo. Só ten que dicirnos nome e enderezo para lle enviar o coche. Amigo? Hola. Sí. En cuanto me dijeron que este episodio de Nos Salimos del Lixo estaba dedicado a la música, entonces voy y les presento en exclusiva un videoclip aquí,
de un servidor. Era de cuando tenía yo ese interés por dedicarme a la música, para ganar algo de dinero, una cantidad normal. Que contaba yo muchas canciones. Si eran de canción española, mucho mejor. Fueron las monjas las madres del niño aquel que sin padres quedó. Con ellas en el convento su infancia feliz pasó. Era un travieso chiquillo que de valor daba pruebas sin par. Por eso constantemente al chiquitín se oye cantar. Yo quiero ser torero, torero quiero ser, torero de gran tronillo. Ti crees que desta vez funcionará? Claro, a situación é desesperada. E agora que ten axudante, non hai excusa posible, non? Tamén é certo. Imos logo. Capitán Xaceta! Necesitamos a súa axuda, Siño! Para variar. Aló, que foi ahora? Isto é apocalipse, capitán. Recortes, despedimentos e espolios. A educación, a industria, a cultura... Que vai todo o carallo? Ten que ir a pola xunta, capitán. Chegou a hora. Sí. Veña, que non queda outra. E logo, a ONU non di nada do asunto. Que pinta a ONU aquí? Non... Home, digo eu, se eses satanases toman o poder pola forza... Pola forza? Non, non? Ai non. E logo como foi? Porque a xente votou por eles e depois... Ai, sí. Pois, sarna con justo non pica. Graza retranca. Se non fose por ti, xa estaba de camiño. A mandar, capitán. E ti, Marcelino? Hecho que dicir todo. Ei, sabedes de que vai realmente Pratos Combinados? Vai de ninfómanas que violan a retrasados mentais. Esa non era unha serie que iba dun tipo que era moi parvo, non? Como se chamaba? Miro. Miro Pereira. Era parvo, fillo de puta... Non, era... Iso é o que crea xente, non? Que vai dun tío parvo, pero é máis profundo que iso, vale? Para empezar, Miro Pereira non é un tío parvo. O tío ten un retraso, joder, ten unha discapacidade mental severa. Espera. Unha serie dun retrasado na TVG? É porque non. Si as deixan facer os informativos. E de tomar... Xa non sei de que estaba a falar. De que estaba a falar? Estás dicindo que Miro Pereira é un retrasado mental. Sí, vale, ok. Non o digo abertamente, non? Pero está aí. O tío non é parvo de ser despistado de... Non sei cal é a capital de Francia. Non, o tío é parvo de... Non sei quen son ni como me chamo, sabes? O tío non sabe nin cagar só, joder. Pero entón o Antón, o cuñado, tamén é. Sí, non tanto, non? Porque o tío ten o seu curro e tal. Pero ves que nunca botando chollo, sabes? Sabes por que era isto? Porque nas empresas grandes ten que haber un número de prazas destinadas a discapacitados intelectuais. Pero a muller era unha tipa normal, non? E a moza do cuñado tamén. Xusto, e por que vai unha tía normal a querer casar cun fulano que aparte de ser un normal é bello, feo e pobre? Por qué? Aí estamos, porque Miro Pereira ten unha tranca descomunal. O tío ten un carallo como un brazo. Está lle dando a Balbina todo o día. Polla. Cantas pollas eran esas? Son unha chea delas. Está científicamente demostrado, non? Que os retrasados e as retrasadas teñen unha capacidade de desinhibición sexual moi por enriba da media. Claro, ese é o tema auténtico da serie, vale? Son parellas formadas por mulleres normais que casan con retrasados mentais para satisfacerse sexualmente. Son parellas mixtas. Dai ben Pratos Combinados.
Eu non podo creer que en pleno século XXI haxa xente que pense que o rock é un xénero menor. Home, a verdade... E non me sexa retrógrado. Déixeme falar. É dicir, que sexa un arte popular, joder, non implica que non pode estar á altura da ópera, por exemplo. Por xa nos anos 60, é dicir, os Beatles, os Beach Boys, demostraron as posibilidades artísticas do xénero. E figuras como Dylan ou como Lou Reed encharon as letras de poesía, de relevancia. Desde que elas un roqueiro é moito máis que un músico. Son poetas, son filósofos. Pois ti dirás o que queiras, pero eu sigo dicindo que estes tipos son uns gañans. Pois pon aí a 5, que hai tetas. Tetas, tetas, tetas.